Benvidos a Todo Mal, o programa que cando ten resaca come 7 ou 8 veces no día. Cabeceira. Todo mal, vai na vida polo carallo arriba. Vou a escoitar a dos subnormais falar de paridas. Todo mal, non para de chover en Galicia. Todo mal, quero me matar. Todo mal. Eso é unha vivencia túa? Sí, que che pasa a ti? prácticamente. Eu cando estou de resaca como bastante, pero empezo a comer á tardiña. A mañán como que non me entra. Pero despois... Pero despois 7 ou 8 veces. Non sei se é unha cousa que é unánime para toda a población ou se só me pasa a min. Unánime. Que? Pensei que ti pensarías que unánime é un personaje de Dragon Ball. Ou o apellido dun futbolista. Vasco. Gol de unánime. A verdade é que sí. Bueno, que tal? Primeiro de todo. Eu estou ben, porque fai solete. Sí, xa me puxen veraniega, vistes? Ah, viste veraniega? Sí. Pensei que saliras dunha relación de 20 anos e que vas a empezar a ir aos festivales para intentar tapar ese burato con alcohol. Tamén? É o que di a túa camiseta. No, pois é unha camiseta veraniega, así hawaiana, colorida, alegre, que che leva, entre outras cousas, ao alcohol dos festivales, sí, eso é correcto. A xente que pon roupa alegre, normalmente é que non está alegre. E os góticos están alegres, non? Sí, Meh. sí, Meh. sí, Meh. sí. A 90% dos góticos, xe, para empezar, son ricos. Son ricos. Home, pois eu vou onde miña nai e dixo, mamá, cómprame roupa, posa de teu irmán e listo. Heredas aí o que che toca e fuera. O sea, estás dicindo que a xente gótica é rica porque pode comprar roupa. Claro. Hostia, e a parte cara, esas botas de 300 euros, que elas pode comprar? Eso é verdade. E esas tachuelas e eso de todo. Zapatero tiña fillas góticas, acordas? Porque era un presidente e ganaba un pastizal. Hostia. Eu non Pasaron podía de ser, moda os góticos. ojalá poder ser gótico. Pasaron de moda, Eu digo a miña nai que, mamá, quero ser gótico. E dime, e eu barroco, anda a traballar. E quero empezar o programa facendo unha labor social, que é avisar á xente de que hai que pagar a Hacienda. É verdade. Acordadevos que non vos pase como a min o ano pasado. Estamos en época de Hacienda, estamos chegando moitos mensajes de Oli, acórdate que hai que pagar a Hacienda. É como si, xa o sei, pasou unha vez nada máis, joder. Xa estou ben a Non broma. te poñas pasivo-agresiva. A xente está che avisando por ben, Sí, é facéndoche verdade. un favor. Hostia, pero que... E se che hubieran avisado ano pasado, non estabas como estabas. Entón non te poñas chula de xose porque non sabes. No, pero que, joder, miña prima, por exemplo, mandoume un recordatorio e mandoume unha página de internet que ponía como hacer la declaración de la renta paso a paso. É como, home, facer, sei non facer, o que pasa é que non me acorda. Vale. O sea, Sabes a facer, pero sabes mellor non facela. Claro. É o problema que tens. Pois eso, estás acordando máis a xente de min que a ministra de Hacienda. Na administración tamén se acordou, Acordouse, O que pasa é claro. que esperou que pasara o tempo e dixo, ora, rasca. A ministra de Hacienda é como esta xente que sabe que lle pasa os cornos e espera a pillarte. É verdade. Sabes, di, se sei que me pongo os cornos e vai todos os martes ali ao Motel Venus, vou estar esperando na porta. Ah, espera a gravarche. Claro. Podía cho dicir, mira, están pidiendo os cornos, deixo te pedir, no, Queres callar? vou te ir Callar. buscar ali e vou te pillar. E poñer trampitas. Sí. Sí, é verdade, eso non hai. Ministerio de Hacienda, si sabes que na fixen, Oh, claro. manda un mensaje, un SMS, o da ITV manda un SMS. Sí. Oye, que tes ITV? Exacto. E, pois, a ministra, home, que non mande todos a ministra, con as cousas que facer. Pero que contrate a 3 ou a 4 personas que Non tean máis. chavales destes que andan todavía con móvil. Non fan falta máis para mandar 50 millóns de mensajes. É facer unha lista de difusión tampouco. Claro. Debería haber un grupo de WhatsApp no que estuviéramos todos. Todos. Eu, por min, non. Pero que só puderan falar os de arriba. Tampouco. Seguro. Eso é como ver el hormiguero, tampouco. Joder, pois eu, nada, eu quero dicir que este ano xa paguei. Ao día seguinte de que se abrira o rollo para facela xa fixen. Dixen, a mí este ano non me pilla, non vou ser eu Lola Flores. Unha cousa é facela e outra bajada. Perdón. Paguei, non coño. Ou non? No, ainda non che entra o carro. Bueno, pero... Hostia, estoy en peligro. Sigo sendo Lola Flores. E a túa cuenta ten un problema. Que está... Que a veces non hai cartos e por moito que queiran cobrar non... Maldición. É verdad.
Pois nada, seguirei-me poñendo folclórica como ela. A mí gustaba moito poñerme folclórica por chorradas. Sabes, en plan... Estas pipas son pequenas. E facer un folclore deste. Vaya puta mierda, non sei que, sabes, armalo moitísimo. E sin embargo, por cousas importantes, pasar de todo. É que o que se chama ser poñerse folclórica é ser repugnante ou rompecollóns. No, pero nas cousas importantes da vida non son repugnante. É verdad. Siguiente tema. No, é verdad. Vale. Eu podo ser amiga dunha persona que pensa distinto a min en moitas cousas. Eso que te Que non lle dou un gasto. eu podo conducir unha Zodiac, pero son cousas que ahora mismo non me aplica para o que estamos falando. Joder. Hostia, estaba en eso de salirse por la tangente, estar nunha entrevista de traballo para traballar nun taller. Ti sabería de cambiar o aceite ao coche sen programar o vídeo. Sabes, é como se fora a No, pero son así moi... Bueno. Ai, tiña a santo do revés. Xa non me notaba un pouco desorientada. Ao non ter cabeza é difícil saber que está para diante ou para atrás. Mira, quería che dicir... As santas non teñen cu. Quer dizer, non hai unha santa con culazo. Joder, pero... Bueno, sí. Becky G. No, pero é verdad. No. Como levan a sotana esta, sin embargo, Jesucristo ten uns abdominales, me cago en diola, que pode facer o crossfit todo el xunto. É verdad. A mellor foi inventor do crossfit. Claro, levaba a cruz ao lombo. Claro. Inventou o crossfit de Jesucristo. Que dixeron os crossfighters. Nós facemos exercicio con rodas de tractor, con cousas que hai. E el dixo, eu ca E cruz me cago en Dios. eu cos postes da luz me cago en Dios. Oixo, un poste da luz e nada. E ademais, os latigazos tamén, en crossfit tamén andan a latigazos. Non sabes que fan así cunha corda e fan así. Eu che decida que clase de crossfit fuchiste. No, E por que iban todos de coiro? Collen unhas cordas así como os dos barcos e evan nenas. Pois logo eu son crossfighter. Que eu fago a alfombra, así, porque... Descubrí unha cousa esta semana impresionante. Pero impresionante. Vas quedar de piedra. A ver... Vas flipar. Si quedo de piedra non me dixas. No, increíble, Hai puerto de indias de máis colores que o rosa. Que me dices? Te lo juro. Que necesidade? Eu vino eu con... Se sobra o rosa, porque... Vino eu cos meus ollos. Hai no morado, hai no verde e hai no azul, me parece. En que circunstancias biches ti eso? Nas que fora. Quero te dicir, os colores non distinguía. Pero un de cada color, como as supernenas. Foi precioso, E despois busquei en internet un chamase, mira, Puerto de Indias de Mora, Sweet Melón e Guadalquivir. É a auga do río. Ti imagínate que Puerto de Indias se fixera en Padrón. Sería feita con agua do río Sar. Un pouco de aroma a troita, un pouco de aroma a pis. Bueno, non te queixes. Peor sería que fuera Puerto de Indias Ganges e habería mortos. É que no Ganges é outra Isto deixa de ser gracioso. No Ganges é tradición botar aos mortos. Non sabes? É que o gindan ali, prenden o lume ou mandanos así sen máis. Eu creo que xa mandan así sin churrascar. Porque prendían o lume eran os vikingos, a millón. Sí, e é gracioso porque están a millón uns bañándose aquí e outros enterrando un e velo pasar. Ata logo. Os hindús é outra cultura. Pois sí. Polo menos é unha cultura. Non como a túa. Pois, queríche dicir, unha de cada color como as supernenas, En vez de supernenas son superborracheras. Ahora, e en vez de pétalo, cactus e... como era? Burbuja. Burbuja. Bueno, burbuja pode quedar un nombre tan mal. Pero xa o Puerto de Indias pica nos dentes. Porque o Puerto de Indias hai dúas formas de tomalo, ou con Sprite ou con 7-Up. Eso é o mínimo. Ou con Sprite, ou con Schweppes. Con tónica. Ben, non sei por que te lías. Coño, porque hai unha, non sei cal das dúas creo que é o 7-Up, que pica nos dentes. O sea, ben a pé gaseosa. Pois, eso, con Puerto de Indias pica nos dentes. Pícache tanto os dentes que acabas cajando regalices. Imagínate. E nada, ese foi o meu descubrimento da semana. Que hai alcohol de varios tipos. Joder, pero quedei impresionado. E sabes por que che pasa? Non probei. Tiñame unha pinta asquerosa. Se el geo probou que me dé unha reseña. Pois nada, ese foi o meu descubrimento. Queres contarme algo ti da túa semana? Bueno, hoxe pola mañán estaba eu traballando en cousas moi serias. Moi serias? Ahora traballo en cousas serias, xa non ando na broma.
Ahora traballo en cousas de serie. É lo que estás facendo para traballar en cousas serias. Bueno, cosas non se poden desvelar, son proxectos secretos. Son proxectos secretos? Sí. Hostia. Vai ser unha cousa impresionante, vai quedar Galicia con el culo torcido. Hostia. Va a facerlle competencia a Mancio Ortega. Sí. Vou empezar a vender batas. Batas? Batas. Ele empezou vendendo batas. Sí, eu sei. Estaba eu mañá traballando nas miñas cosas serias e veo unha cabeza que Ernesto Chao, recordas a Ernesto Sí, Chao de claro. Platos Combinados? Hombre, claro. Era moi bo actor, xe lle chamaban Robert De Niro. E botei toda a mañá andéndome con eso. E iso mentres traballas en proxectos serios secretos. Porque a miña cabeza funciona así, canto máis serio te pos, máis risa me fai. Por eso non me deixan entrar nos tanatorios. Pois... moi ben. Vou contar unha historia moi graciosa. É sobre ti. Non ven outro día este fulano e me di... Hostia, Non foi así, pero... está Belén Aguilera na capital. Belén Aguilera na capital, en Santiago. En Santiago. Moi mal lle foi a esa tipa. Está arruinada. Ir Belén Aguilera á capital, pero que... Vamos a ver, hostia, pero está fatal, acabou fatal esta tipa, para ir a Santiago, bueno, media hora despois dije, pero ti que pensas que é Belén Aguilera? Pois son nombres moi parecidos. E creo que xa todo o mundo sabe que a estamos confundindo con Cristina Aguilera. Sí, que Cristina Aguilera pode ir a Santiago perfectamente, eu non a critico por eso. Pero facíaseme raro que na capital, que non é tan grande, e que fai Cristina Aguilera na capital. Resulta que hai personas que ten unha cousa curiosísima que non sabía eu, que comparten apellido. Sí. E pensei que o apellido era como o DNI, que cada un tiña un, como a huella digital, como as rugosidades do ano, que non había dúas iguales. Conste que me jodeu que non fora Cristina Aguilera, porque sabendo que non era, ojalá fora. Molaría. Don't you wanna feeling down? Como? Que cantaba? Don't you... Ah, non sei, ni puta idea. Que Mermelade, Lady Mermelade. Lei de mermelada. Sí. E iba a poñer Puerto de Indias con Sprite. Xa dixo, Lady Mermelade. Eu pensei que Lady Mermelada é como eu chamaba Shakira a moza de Piqué. Non sabes que cachou infidelidade pola mermelada na nevera. Mola, Lady. Lady Mermelada. Bueno, pois ojalá que non fora sei que cante Cristina Cristina Aguilera e bueno, que seguro que Belén Aguilera, sea quien sea, está guai tamén. Pois, joder, a ver, eu reconozco que son moi tonto. É verdad. Pero lido así rápido. Sí, bueno. Porque aparte a noticia era que unhas chicas francesas foron a facer cola á porta da capital para ver a Belén Aguilera. Entonces, que viñan desde París. Claro. Entonces, que unha peña viñera desde París a Santiago Para ver un para concierto. ver un concierto, dixen eu, hostia, ten que ser Tocho. Quen é Tocho? E se chama Aguilera. Era isto ou un lateral dereito do Atlético de Madrid dos anos 90? E dixen, extrañame moito que Aguilera lle dé ahora por cantar. Pois sí, E a ver. era, e que pasa? Que non era, bueno, ao mellor sí que foi ao final. É verdad. E Belén Aguilera é a doble personalidade de Cristina Aguilera, pero que fixo que se parecera. Como Hannah Montana, dices. Claro, como Hannah Montana, pero chamándose Hannah Montana e Sara Montana. Sabes que é como distinto, pero moi poquito. Pois sí, seguro, É moi gracioso que Hannah Montana facían chistes en internet, que Hannah Montana é como se chamara Sara Cáceres. Como sería Hannah Montana en galego? Que dis que é un nombre... É un pueblo, por exemplo, É un sería pueblo. Uxía Urdilde. Claro, ten que ser un nombre moi galego, ou que? Ah, no? Non ten por qué. Carla Santa Comba. Sí. Creo que este xogo non é divertido. Eu que sei, por exemplo, Alicia Benvibre. Sabes que pasa? Que hai xente aquí que chaman polo nombre de onde é, entonces en Galicia non ten sentido. Por que? Hostia, porque, eu que sei, hai un tipo que vive en Culleredo e chamanlle Culleredo. Eso non, eso... Eso pasa. Ti estás vendo la Casa de Papel. A quen son? Eso pasa en Hostia, chamalle pola... Eso en Galicia pasa. Chamalle pola aldea a esta xente que ves todos os putos días e xa por cambiar un pouco. E eu ti chamoche Vigo por sacarte de diante un pouco. No, pero eso pasa. Pasa, pero non con Culleredo. Porque tú sabrías 100.000 personas que non Culleredo. Ti podes chamar a alguén Santiago de Compostela. Ah, por que non? A lo non hai xente que se chama chamalle Santiago. Nite.
Sí, Santiago, pero non de Compostela. Ah, Por exemplo, que máis nombres hai gallegos, a parte de Uxía? Patricia Coristanco. Patricia moi gallego, sí. É que non podo pensar nombres e facer a gracia. Quereches unha cousa. Acabou a Pascua de Padrón. Ainda había Pascua. Ainda había Pascua. Me cago de pero con todo. A Pascua de Padrón tarda tanto en acabar como a un concursante de la Isla de las Tentaciones cuarto de la ESO. 7 anos. Ou parvulitos. A Pascua de Padrón é como o Tour de Francia, que van varias semanas e teñen... Sí, porque sabes que o Tour... entrenan. Sabes que o Tour de Francia... Sí, sabes que o Tour de Francia van todos en... En pelotón. En bicicleta. Cando unha persona intenta acabar a frase do outro, ten que ter puta idea do que fala o outro. Non pode estar Einstein en Harvard dando unha charla e ti por detrás, chocolate con churros, azúcar, mademoiselle, carcacía, Bella, acaba, que é para que Lancha. acabes, que non acabas máis. Pois que no Tour de Francia van tamén en caravanas e teñen levan as bicicletas. Caravanas. Claro, van todos nunhas caravanas e tal, e como a Pascua de Padrón, chegan as caravanas Tal cual. todas, botan unha carreira en bicicleta e por marcha. Igual. E van Pois tamén sí, botadas aí 4 semanas de Pascua. Porque hai unha semana de Pascua e hai un fin de semana de Pascuilla. Ah, o sea, facedes a Pascua e a Pascuilla. Sí. Rollo, fago unha festa e depois as obras. Sí. Está ben, pero non... E normalmente está mellor a Pascuilla que a Pascua. Claro, porque é cando quedan os dali. Eso pasa sempre. Ah, non sei cal é o motivo. Pois a Pascua de Padrón é unha clase magistral de antropología. Desde que invito a todos os estudiosos que se queren estudiar o ser humano, que vayan á Pascua de Padrón. Un día ou dous chegalle. A Pascua de Padrón todo o mundo vai con bolsa de plástico. Moi pouco ecologista por outro lado. Pero notase o cambio generacional, porque uns levan na bolsa de plástico churros e outros o botellón. Ti que levabas? Hombre, por supuesto que primeiro levar botellón e despois churros. Yo lo quero todo. Hostia, quixen ir a tirar a un destes dos peluches, de conseguir peluches, a un chirimbolo destes. Quixeches ir. Quixen ir. Claro, non podíaches ir porque teñen a fea costumbre de cobrar. Non fun porque teñen máis normas que o juego del calamar, macho. E collinlle medo porque dixen eu, como fallo un pouco no tiro, como teño a mesma puntería que Froilán, acabamos todos como o juego del calamar. Así que ao final non tentei a la suerte. Sabes que ti tens que xogar que tirar dunha corda e dache peluche Si, sempre. é o que xogaba de pequena. Ese é o único que me gusta a mí. Sí, O porque único que non son un fracasado. non hai peligro, ganas sempre. Sabes que unha vez eu tirando... É unha mala metáfora para a vida, Sabes que, claro, sin levar traballo, ganas. Mira que lle aprendemos aos nenos. Pero pagas. Porque hai que... Eso sí. É a lección boa. E con esto, ganas lo que sea. Ganas siempre. Hai un... Ahora, se quero conseguir algo máis duro, coño unha escopeta. Esa é a lección que nos deixa a Pascua de Padrón. Sí. Mira, hai de tirar clatas con unha bola. Sí, Ou xa non sei se vai antes. Non sei, ahora que eu creo que todo é de pistola. Entonces, eu unha vez tirei co darlat, mal. Ca escopeta, mal. Tendo a na casa. Así porque tens unha escopeta na casa. Bueno, unha balinera pequena. Unha escopeta pero moi pequena. Temos unha escopeta na casa pero moi pequena. Moi pequena. A ver, non matas a nadie, Quedas sin dúas pernas e ao mellor encamado. Dice Dios ao juez. Temos unha escopeta pero moi pequena, meu juez. Unha escopetín que... Eso absuelto, no. É que é moi pequena, Podes joder. matar al gen, si tens moi mala suerte. Hitler cometeu un genocidio, pero moi pequeno, un genocidio pero pequeñísimo. É moi... Pero moi pequeno. É bonito que te fajas tanta gracia a ti mesmo. Iso é o meu subnormal favorito. Que estaba a falar? Eso, tirei, fracaso total. Tirei, fracaso total. Fun a dos dardos, que ganaba hasta os nenos pequenos. É verdad. Fracasei tamén, non sei que máis había, fracasei tamén. E dixen eu, me cago en Dios, eu vou con peluche para casa, vou a das cordas. Tiro dunha corda e pecho a porta ao camión. Mira, isto non é para min, non juego nunca máis. Hostia. E desde aquela, tómbola. Hai o gancho este A tamén. tómbola tampouco ganas sempre. O gancho este tamén é o que xogo, sí, pero non rompo nada. Hai que dar gracias. Rompeche a cabeza ao tipo. Sí. Que é como...
xogamos igual, en silencio. Con tranquilidade. Con tranquilidade, mirando os números. Ti vas ao bingo, el 7, Sí. el 12, el 25, non fai falta. E Bla, sempre bla, algo bla. gracioso que di bingo sin ser bingo. Esa xente. Esa xente. Por que ten DNI esa xente? Eso mola, viña renovado o DNI. Non pon aquí a Guardia Civil que usted foi ao bingo e gritou línea sin ter nada. Obviamente, queda sin DNI. É verdade. Na Pascua de Padrón hai cousas, o sea, ti poste a analizar todo. É, por exemplo, onde vin o Puerto de Indias de 3 sabores distintos. Guau. É que hai cousas que diste, Dios. A Pascua para ti é como para unha persona da aldea ir a la gran ciudad. É onde descubres a vida. Acordas este programa que levaban a xente dunha tribu á ciudad? Sí. Pois o mismo, é igual. É igual. Perdidos en la ciudad, pois é igual. Perdidos en la Pascua. Perdidos en la Pascua de Padrón. Pois é igual. Eu vou a un bar, a Pascua de Padrón. E vexo que entra un enano nun jabalí e non me choca. É como, bueno, un día máis. Non che choca, depende do jabalí. Se se bota contra ti, igual xe que chocado. Despois, bueno, te queres contar algo, ti tamén estou na Pascua. Eu xe, pero que xa estuve falando a semana toda anterior. Eu vi unha tragaperras que poñía Conchita. De King De Kong. King Kong e Chita abaixo. Conchita, que era monachita e era todo unha tragaperras de monos. E pode xogar a tragaperras e tamén é un polígrafo, como de Telecinco, que facía Conchita, non te acordas? Hostia, e se quitamos as tragaperras e puñemos máquinas de la verdad? Que nun bar, que fomos na Pascua do Padrón, estuvamos nun bar e había un para soplar, un alcoholímetro. É verdad. Acordaste? Que nos dixeron soplar de aí, é como, veña, vale, pola broma, hai que meter €1 que lle den polo cu. Pero, o sea, non ves a miña idea tan buenísima, non me estás facendo ni puto Que nada. queres, un polígrafo? Un polígrafo nos bares de copas. E O entón, sea, así como hai un Conchita, que é Claro. tragaperras, facer un Hostia, Conchita, aquí- facer un Conchita como no Deluxe, unha máquina de lavar. entonces, imagínate, porque pasa moito nas Sí, a mí discotecas me gusta, que a peña está discutindo. Porque te liaches que a miña modelo, me liga que a tu modelo... Non fai falta discutir. Vamos a Conchita. Ven aquí, Conchita. Pi, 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 pi. Efectivamente, leuse que a túa moza ide para fora a pegar por de hostias. Hai 5 minutos, ademais. Sí, mira, ves o Carmín que te ha levado... É que tamén ti eres bobo. E ves que leva o mismo Carmín que túa moza nos dentes. Oye, pois iso é un negociazo. mí Sabes me que hai gusta. empresas de brilli que van chavalas e empresa de chavales polígrafo. a maquillarte na festa e tal. Pois isto, podemos ir ti máis eu. Vale. E imos ás festas. E dicimos, a ver, vente para cá, séntate. E facemos o polígrafo. E nas bodas. Nas bodas. De verdad que si quieres. Si quieres ou non quieres. Te liaste con el padrino. O sea, con el padrino... Ahora está... O padriño é o pai. No, non estaba Tía, que bodas, me cago en Dios. No, estaba pensando nos bautizos. Cando bautizas ao cativo, a nai liouse co padriño. Ese cuidado. No. Ese era bonito de ver, Dios, cantas familias romperíamos. Que bonito. Bueno, Traste queixa de andar rompendo familias. Non che chegas, caramba. Estaba pensando, sabes que fixemos mal? Que levamos 2 días falando da Pascua porque eres gran asidua e admiradora. Pero hai xente que ao mellor venos desde Ourense e non conoce a Pascua. Como non me conocer Pascua? Sí, De Ourense. claro. Ou un chaval de Mondoñedo. Pero por eso estamos facendo esta labor social de comunicarlle que eu espero que me den o Día das Letras Gallegas por comunicar toda esta información cultural. Pero deberías explicarlle que é a Pascua. Como que é a Pascua? Decide que Se falamos unha che de veces. Pero que veñen un montón de chilindradas que parece aquelo pola aventura, Claro. pero sin medidas de seguridade. Hai pulpeiras, a tomar Pero, un saco. pero hai... 3 ou 4 Como que 3 ou 4? pulpeiras. O, pois eu vin máis, Non te virías máis, pero... Bates Bueno, un pulpo, pero aí- pulpeiras e 3 ou 4. Bancos corridos Eu tampouco quero engañar ninguén, hasta o Algarve había. Bueno, Se pon os bancos corridos da Pascua todos así xuntos, chegas a Portugal. que máis? Era até despois. E pois hai churrera, Churrara a top a e top. xente... Había unha vendo- cola na churrera. Xente vendo alcohol. Uf. O sea, E unha despois, fiesta, non? todos os bares do sitio, porque é en ciudad, non Bueno, é ciudad, padrón. ciudad, non é en campo abierto. Ah, bueno, pueblo. Ciudad.
Que merda. Eu, para mí, eu vivo nunha aldea de... É Manhattan, joder. Eu vivo nunha aldea de 8 casas. Si tes 9, ciudad. Vale. Para mí, eso es así. Ok. Eu non vou andar pueblo, villa, aldea... No. Ciudad. Ciudad. Ten Gadis? Ten. Ciudad. Ten Freud? Ten. Ciudad cativa. Ten Nerovski. Ciudad total. Ah, no, que a miña nai xa está jubilada. Me da igual. É que agora antes era moi pro Eroski porque viña a dinar. Deixou de vir. Entonces ahora son pro quen pagas pajas dos vellos. Zapatero. Bueno, non sei, o Ministerio de Viejos e Pagas. Sí, de igualdad. Que, Da igual paga para que seamos Ministerio de iguales. Igualdad, porque igual cobran unha mierda aos vellos cos novos. Igualdad. A ver, conta. Bueno, e eso, e hai o alcohol, e a xente bebe, e hai orquestas. Vamos Non había que explicar nada, moito ben. É que falamos a semana pasada da Pascua, falamos o ano pasado, que tamén tal, xa está. Xa dixen. Bueno, meu era porque, imagínate, Outra que cousa. unha persona do barrio 21 de Ourense, que entereime que en Ourense hai un barrio que se chama 21. Un saludo para o barrio 21 de Ourense. Fai gracia, o barrio 21, o 21. Pero hai 20 e 22. Creo que non. Hostia, pues xa non Creo que hai o 21. É aí tú. E me má gracia, o 21. Xa o de barrio, parece un pouco cajar por fora. Aí está outra, realidade. Fixo moita gracia que outro día en Padrón, precisamente. Joder, non sales de aí, Entras. Xa a última cosa. Eres que como cada- un hámster, entras na roda e... Coita, escoitei a un chaval que saludaba a outro dicíndolle "Hola, destructor". Para. E o outro era un destructor. A ver se entrou un barco destructor no bar e dice, hombre, destructor. E estás pensando ti aquí. Outro era unha persona al uso. Ayuso. Al uso, normal, corriente. E dixolle, "Hola, destructor". Tan normal non sería se é conocido como destructor. E 5 minutos despois escoitei a outro chaval falando por teléfono que dixo "Hola, Gai". Gai, que eu pensei que era gay a persona, homosexual, pero non, era Gai de "Ui", en inglés, Hostia. tío. É que claro, nese contexto Sabes- é difícil que che vai a cabeza aí. Claro, pero Gai de... Porque como dixo él? Hola, Gai. Non diría, que pasa, Gai? Ahora mismo estoy en pai. Non sería máis ben así? Puede ser. Vale. Así xa me encadra máis. Puede Faltaban matices. A mí gustaríame... Cañonero. Hola, cañonero. É guapo. Claro, cañonero. eu queria dicir, como se saluda a xente normalmente en Galicia? Que ti, Telejaita é moi asiduo deste tipo de saludos. Eu uso. Este hola fenómeno. Hola, eu uso moito tamén falómeno. Falómeno. De falo, Xa. falómeno. Moi ben. Que máis? Bueno, agora está moi de moda bro. Bueno. Pero bueno, xa é outra movida. Non, unha cousa. A mí gustame máis o... Que agora os chavales din bro. Sí, E a xente da nosa edade máis superior sí. están con xente ahora, bro, vaya sonar malada, bro. Neste país dicíase nasti de plastia. Quero dicir que, a ver se nos olvidamos do que se facía antes. E chamábamos e dicían, chique, como andamios? E que me estás contando? Entonces, din bro, e usan palabras en inglés, vale? Sí, Tampouco estamos nós para criticar moito. Eu son máis fan do hola capitán. O capitán. O capitán me gostaba moito. O artista. A min gustanme moito Máquina Máquina. e Artista. Usaba moito cando me poñían comentarios na Telejaita e non sabía se eran homes ou mulleres. E está moi ben, se dudas no género de alguén, que pasa, artista? Sí, Aquí non me... Género neutro. Claro, aquí son de género fluido, que pasa, artista? Artistas somos todos. Sí, pues mira, moi ben. A non ser que sea funcionario de Hacienda e che diga, perdona, artista aquí non. A mí gusta moito Jefe. Ai, sí. Jefe. Que se perdeu moito o meu. Sí, a verdade. Que pasa, meu? Sabes por que se perdeu? Esa era bonita. Por culpa da gallega. Por qué? Empezaron a poñer nas películas e quedou moi artificial. Sí? Sí, poñeron nos doblajes así, que meu, como vas, meu? E entón como que, perdeu un pouco aí. A mí non me gusta moito inventar nestas porque temos o crack tamén. Que pasa, crack? Xa é. Un poquito exagerada. Por qué? A me canlle dis crack. A min disme que pasa crack e dixo, que tes, mona? Mona tamén. Que pasa, mona? Crack é como un pouco
casi rozando un insulto. No, eso é campeón. Se che chaman campeón, aí sí que... Que tal, campeón? Ui, hasta ahora estaba ben. É verdad. A mí como non me gusta moito é inventalas. Porque gustame que teñan ese de solo digo as que xa yo en alguén porque me gusta como capitán ou como jefe ou como máquina, porque eches a gente decir máquina de forma non irónica, e entonces é como, hostia, para, que hai xente que se chama máquina uns aos outros. Sí. Pero, igual que hai préstamos lingüísticos do inglés, para dicir bro ou guy, a min gustaríame traer un préstamo lingüístico do portugués. Pensei que iba a decir do telejaito. No, e empezar a chamarlle a xente bacallau. Que tal bacallau? Dame bacallau. Hola bacallau. E as mulleres francesiña. Pues, por exemplo. Ou... Hostia, te me dan os... Bueno, non vou dicirlo, non me vai salir. As croquetas estas de bacallau. Boliños de bacallau. Boliños, que sempre andan cos boliños. Boliñas. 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 Que pasa, boliñas? No, eso parece que os huevetes. Como che andan as boliñas? Hai unha que é moi curiosa en Galicia, que me gusta moito, que é lambretas. Ai, encántame lambretas. Esa usa moito meu pai. Que pasa lambretas? Esa usa meu pai moitísimo. Ese, que parte... Que significa lambretas? É unha moto. E que lambreta. pretendes chamar? E tamén é un regate de fútbol, isto xa o falamos, e hai que empezar a renovarse e andar máis polo mundo e menos por padrón, Porque o que era unha lambreta e todo isto xa falamos. Joder, pero que pretendes chamando a alguén lambretas? Nada. O que ti queiras. Vamos a ver. O sea, galego... podo chamar ahora a ti, por exemplo, o destornillador? Claro. Que pasa, destornillador? Funciona. O galego é, vamos a ver, o inglés é un idioma que ti non pronuncias as palabras igual a como se escriben. É así, non sei como se chama ese tipo de idiomas, o francés é igual. O galego é un idioma no que as palabras non significan nada. Significa o que quere a persona. Vale. É o exemplo máis claro sempre é o carallo, que significa todo. Pues e entonces, lambretas pode significar o meu amigo Moncho que marchou, que fun 50 anos con ele á escola, porque repetíamos moito, estivemos aí sempre xuntos e tal, e vou no ver despois de 10 anos, e que pasa, lambretas? E un abrazo e tal. O su normal que non aguanto e tal, non sei que, aí vai o puto lambretas, me cago en Dios. Sí, é verdad. A palabra non é nada, é o concepto, por iso os gallegos non nos entenden por fora, porque tens que estar dentro, senón non entenden nada. Tens toda a razón. Pois eu, dora en diante, vou-te chamar que pasa Bulbasaur. Si isto peor. Si isto peor Pokémon. Hostia, que faltou che Farfetch. Que pasa Farfetch? Hostia, non sei. Dime aí un Hitmonchan. Pero un Hitmonlee, un Machop. Hai moita xente que vai por aí dicindo que pasa Esterco. Home, hai xente que lle sobran dentes na boca, polo menos. Ese non ten doble significado. No, home, no. Bueno. O sea, só non ten doble significado. O que dixas ti ten doble significado. Se eu che quero chamar... No, todo ten doble significado. Se eu che quero dicir, que pasa, esterco? Pois está ben, porque o esterco alimenta as plantas e nós comemos as plantas despois e é unha cousa moi importante da cultura galega. Significa iso, sí. Sí. Pa mí, sí. Pa min tamén. Si cho chamo, que sepas que é iso. A mí gostame moito para saludar a que facemos meu pai e eu pola mañán, cando nos levantamos moi cedo. Entón cruzome con meu pai e facemos isto de Ai, sí. E ese eu creo que é bonitísimo. Eso é bonitísimo. Porque dice moitas cousas, di, hola, que tal, sí, querémonos moito, lo que tú quieras, pero ahora mesmo non me toques o huevo. E entón facemos, E eu gostame moito esa saluda. E creo que é o único saludo que se pode facer hasta as 11 da mañán. Despois, non sei se te acordas de unha época que se puxo moi de moda entre os streamers e todo isto, que empezaban co de Titán, Mastodonte, Ciclón, e empezaban a se dicir unha retaíla. Sí. Justame moito tamén Astronauta. Astronauta. Que pasa, Astronauta? Nah, eso inventaste, tío. Sí, é verdad. Ese non escoitei nunca. Paquidermo tamén me fixo gracia. Paquidermo. Paquidermo. É unha palabra graciosa. Pero a que estou utilizando agora, que é unha palabra que non sei que significa, non sei o que é, creo que é a que máis me está ajustando ahora mesmo, é kombucha. Que pasa, kombucha? Como andas? A palabra é moi buenísima, que é? Non tengo nin puta idea. Kombucha, que? Como vas, kombucha? E se lle metes o apellido? Que pasa, Kombuchita Martínez? É brutal. Dice, Kombuchita Núñez, que? Como vas? Sí, a verdade é que sí. Kombucha, parece fantástico. A tua pastora, que pasa, kombucha, como vas?
É bonita, Preciosa. Pois aquí quedan estes consellos de palabras para saludos, Para para quen queira saludarse. usalas. E usalas con sentido, tanto para saludar a xente que vos gusten, como para insultar. Porque recordemos, Galicia, o país donde campeón é un insulto. E, sin embargo, esterco pode ser cariños. Sí. Así somos nosotros. Como dicía Kiko Rivera, así soy yo. Vale, primeiro de todo, vou priorizar, porque nos liamos un pouco outra vez, entonces vou priorizar contarche unha anécdota que nos mandou unha chicorita que me fixo moita gracia. Vale, eu no programa anterior contei algo de que vin en TikTok que unha chavala se quedou embarazada e que en vez de facer unha baby shower destas que anunciaba o sexo do bebé, a festa era para anunciar quen era o pai do bebé. Entonces, unha chica mándame a seguinte historia. Di, unha gichou con 4 nun finde e non sabía quen era o pai. Entón, eles fixeron un grupo de WhatsApp que se chamaba Papi Chulo para ir falando. E dígolle, esta historia é real. Jajaja, metillo aí. E di, tan real como que un dos papichulos era o meu ex. De fai anos, cando os acontecimientos xa non estaba con el. Menos mal. Menos Foi hoxe con 4 no fin de semana. Fixo jornada partida, mañán e tarde, mañán e tarde. Ai, me gracia o rollo de facer eles despois un grupo de WhatsApp. En plan, a ver que tal. Quedarían ese grupo de WhatsApp despois xigeu no tempo ou expulsaron os que non eran? Porque quedaría un ao final. Bueno, para mí é como, mira, nós agora, se non che importa, coñémolle cariño ao rapaz, imos seguir tirando os 4, porque aparte temos borrollo entre nós, o que o rapaz se faga grande imos ir xogar ao Fubitur 5. Eu se teño ese panorama montado, faría un pouco como realities de Telecinco. La audiencia ha decidido que debe expulsar el grupo de WhatsApp, sabes, e ir votando un cada semana, sería bonito. Eso non é para facer un grupo de WhatsApp, eso é para levar a televisión directamente. Verdad? E estar todas as semanas. Facíamos nós un especial. Claro. Eu metes nun grupo deses e eu o primeiro que poño é se puede, no. Porque, non por mí, xa mellor outro ten moitísima ilusión. Quen son eu, pa? Sabe, que máis dá genética ao final? Un gen pa aquí, un gen pa lá. Tal cual, Fixo moita gracia esa historia. Vouche contar un par de noticias que pasaron estes días, vale? Siga vendo noticias. Sí, siguen pasando Pero o mundo agora se empezaba a repetirse. No, ahora, ainda que parece que sí, no. Mira, vouche contar cousas que pasaron en Galicia estas semanas. En Galicia. No concello de Gomesende. Que bo concello. Cuidado. Piden un bar despois de que pechara o último hai 2 anos. Non poden ir tomar un café, nin xogar a partida, nin verse e conversar. Home, o último que foi un pouco apocalíptico. Non nos podemos ver, andamos así pola calle porque non hai bar. Non se pode falar, estamos mudos porque non hai bar. A ver, a verdade é un pouco... ríome, pero é un putadón. É un putadón, pero si, o titular é un pouco alarmista. O periodista foi se lla pluma un pouco. Sí. Pois é, un ayuntamiento, un concello onde non hai bares. Quedaron sin o bar. Sin Ningún. Cero. Hostia, é duro, Xa que só baixou un pareceme mal, porque non podes ir... Non podes alternar. Vamos a outro, ou tal. Claro. Levas toda a mañán aquí? No, antes estuve ali, claro. Non vamos a esa movida. É que é unha putada, é quitarlle a calquera concello de Galicia aos bares. É feo, é como quitarlle a Ribeira ao mar, quitarlle a Vigo as luces, quitarlle a Coruña os pijos de Inditex. É feo. Non, queda así moi xoso, perde todo un encanto. Quitarlle o bar a un concello é como quitarlle o sexo a unha orgía. Hai xente, pero quitaslle o bonito, sabes? É como un partido 0-0. Sí, é como... É imposible, é como un futbolista sin amantes. Como un R5 sin levar leña no maletero. Como nada, non sabes como é un R5, Dios mío. Como ir á boda de Almeida e que haxe xente ben vestida, é imposible. Na boda de Almeida houve xente ben vestida. Os camareros. Pois non sei, eu o que propoño é ir montar, deixar todo e ir montar un bar a Gomesende. Pois non é mala idea. Un bar vegano, así obligos a ser veganos. Teñen que ir porque é o único bar que hai. Sabes que se montas un bar vegano en Gomesende,
Ao segundo día, hai un fulano que entra con chourizo. Quero de beber, de comer xa trouxe eu. Tamén podemos montar un bar de brunch, os bares de brunch. Sabes que agora hai moitos bares de brunch que pechan a 1:30 da tarde. E eu, cando estou de resaca e quero ir merendar un brunch, non podo. Porque xa non é brunch, é merenda. Ah, é verdad. Monta un bares de merenda. Tens razón. Por que non montades bares de merenda? E con merendas clásicas. Pan con mantequilla e azúcar, Merendas para... sándwich de nocilla. Merendas para a resaca. Wow. Que só lo abres a hora que queres comer despois da resaca. Resaquendas. Un bar que abre os domingos. Claro, porque os bares de brunch pechan a 1:30, entón imposibilitanche comer a merenda de resaca. Wow. Gústame esa idea. Justame moitísimo esa idea. E Estamos aquí regalando ideas todos os hamburguesas días. gochas, que é o que máis che presta, así, buena pizza, grasienta, 4 quesos, 5 quesos, 6 quesos, 7 quesos. Despois, sabes que podemos montar? Podemos facer un bar de cócteles con pepino. Ajá. Nunca vistes un cóctel con pepino? No gin tonic, botas moito. É que che parece? O pepino mellor nos cuba libres que na ensalada. Moi ben. É o que eu opino eu. Duras declaraciones. Eu vou montar unha ONG. Un ONG. Voulle pedir pasta a xente, altruistamente, ou a punta de pistola, pero unha pistola moi pequena, como xa sabes. Que me dean cartos, e con eses cartos vou ir ao bar e vou beber eu para que eles se reconforten. Ah, bueno, Eu non lle vexo un pero. tampouco. Eu paso ben, a xente que colabora nunha causa humanitaria, eu paso ben, e a xente de Gomesende, pois, alégrase por min porque é unha xente maravillosa. Moi ben. Que che parece a idea? Unha porquería. Abierto contrataciones. Si queredes mandarse a carta. Eso máis el grupo bomba. Vamos deixar o teléfono na descripción. Claro, que pasou en Gomesende ahora mesmo? Que a xente, sobre todo a xente maior, está moi desorientada. Porque un señor maior de Gomesende di, vou a polo pan, e vai a polo pan. Non é, vou a polo pan, e chego 3 horas despois con 4 tazas de viño a comer e co pan sin o currusco. É bonito. Sí, a verdade é que... É que comen moi pouquiño, e non comen máis nada, teño fame, porque comeches 4 tapas, cabrón. Non hai fantasía na vida. Claro. Que antes metíalle fantasía, era bo pan, que estará facendo? Claro. Agora é todo literal, é un aburrimiento. Claro, por exemplo, ti agora en Gomesende, falta teu pai da casa. Non sabes onde está. É verdad. Antes, vai ao bar e tal ali, a ver que lle queres. Sí, 100%. Agora pode estar ao mellor en Río de Janeiro con 2 mulatas. Ou na luna. É sendo o mismo. Eu dicía na luna... El astro. Na lúa. Na lúa. Sí, pode estar na lúa, efectivamente. Non sabemos. Podes embarcar nun cohete de Elon Musk e arrancar para lá. Por qué? Porque ao non ter barco, ele non sabe que facer. Dixeron, alístate aquí. Sabes que están moitas veces pola calle, alístate en la marina. Están pola calle. Están pola calle, alístate en la marina. Es que están os das ONGs e os da Marina. ao mellor- Estou eu pedindo para bares e aquí están os da A Marina. mí está en comisión de ali uns fulanos, alístate para ir a la luna. E diño tipo, pañen tapa, así, e va. É dicir, Vai para o espacio exterior. están tan desorientados que os patróns ao mellor están dicindo non se lle nota nada aos días. A xuventude agora sí que ten gana de traballar, non como a nós. Vamos os prías e os vagos. Si estarán desorientados en Gomesende, que un patrón outro día chegou á casa e dixo a muller, quérote moito, farme moi feliz. Ti imagínate como están completamente fuera un matrimonio queréndose en Galicia. Sí, fuera de sí. Que, por certo, quero contar que meu pai dixo a miña nai dixo a meu pai, terme que facer a declaración da renta. E dixo meu pai, o 70% dos maiores de 60 anos entran a diario en internet. E a miña nai contestou, o 70% dos maiores de 70 anos viven solo, non me toques os collóns. Así que fui criado eu, a fuego. En Gomesende, a xente maior está tan desorientada a non ter bar, que incluso mete en tercera no coche. Vai aos enterros e di, sempre se van os peores, vai a porquería de tío. Que tiño 80 anos, xa bastante viveu. Está feísimo. Está feito. Maquillaron-no feísimo. Penso a señora en Gomesende, pejando a leña con lotite para volver a facer o árbol. Andan os chavales en moto e levan un casco na cabeza. Como estarán de mal? Vale, ahora vouche falar dunha noticia que é dramática, pero ao mesmo tempo... Eu que sei. Acabou en nada, por eso vou contar, vale? Si acabara mal la contaba, pero non pasou nada, entonces por eso podemos falar dela. Non sei se rirme todavía, por qué?
Di así. Galicia. Detida por romper a pedradas o coche do seu mozo e apuntarlle cun arpón porque está farta de que non se cuide. Ti dime. Que el chileno do coche xa é un clásico donde los haya. Moita xente lle dá por vengarse reventando coches, normal, o cariño que lle tedes ao coche non lle tedes ao vosso pai, me cago en tal. Pero iso pasa. Eso, sabes, Esas cousas pasan. eso foi unha trama dos chapistas todos deste país. Eu creo que sí, Que andan a dicirlle ás mozas, sí, puxo os cornos, rayai o coche, eso vai No, a pero ver. esa é unha venganza moi clásica, porque ti caiche mal a alguén, o primeiro que pensas é vou pinchar a roda dun coche. Ou vou rayar ganda... O sea, é o primeiro que pensas, ainda que non o fajas, non é? A venganza, bueno, clásica. Porque é como un paso previo a darlle unha hostia. Non, Hostia, o pasito... é como É que rayei o coche, bueno, é unha falcatruada, pero non pasa nada. Ora toparlle unha hostia heavy. Pero farlle daño, pero non a él. Sí, pero claro. aparte descarga rabia, porque suelen ser cousas violentas. A chica esta non lle pasou así unha esponja polo coche. Pero a mí gustame moito que o motivo, a motivación de todo isto é que non se cuide. Que cuidado, conocendo como conozco os especímenes deste país, cando a ti padía que non se cuida, señoría, o que está dicindo é que se ducha cada 15 días, me cago en Dios. Estou pedindo que se duche un pouco de higiene. Quero che dicir, que hai desesperación. E que se que non se cuida hai desesperación. Eu creo que sí. Eu che dicir unha cousa, o arpón era moi pequeno. A mí gusta moi... É un arponcillo. Que- Era prácticamente un tirapalillos. Era prácticamente unha escopeta. Pero o arpón mételle unha fantasía increíble. É unha fantasía. Un arpón! Sí. E non saquei a catapulta porque non na tiña... A man. Teño no taller. Eu creo que o tipo aprendeu a lección, pasou eso, inmediatamente foi a notar clases de zumba. Ainda non empezou a ir, pero notouse. Xa notouse. Se ahora vou andando pola rúa e vexo a fulano moi duchadiño, moi peinadiño e moi perfumado, creo que xa sei quen é. Creo que o arpón, vou dicir unha cousa, eu que conozco un pouco de armas, o arpón non é suficiente para que un gallego baixe a barriga cervecera. Non carallo. É como que apuntas un arpón a algún que conozco eu e dille mete, mete, que nesto non me atravesas, aquí hai materia para aguantar. Hostia, ni unha bomba de Hiroshima. Quero dicir, ten que ser moi heavy, o sea, ten nada. Queres dicir que non é a primeira noticia que salta en Galicia relacionada con arpóns? Recordo aquí unha noticia do 2014 que dicía: discute nun bar de Moraña, marcha, volve vestido de buzo e dispara cun arpón. Clásica donde las haya. Parece que é un loco, depende de que fora a discusión. Se a discusión é non tes collóns a vir vestido de buzo e disparar ao arpón, como que non, me cago en Dios. Que despois diga, en Estados Unidos son locos, non das as gracias e sacan a escopeta, joder, pois aquí sacan o arpón e menos de nada. Tamén te digo, é moi optimista a xente pensar que é capaz de matar a alguén con arpón. Non é tan, como diría teu pai, non é tan fácil matar a unha persona con arpón. Non é tan fácil serruchar un cadáver. Que grandes palabras. Pois sí. Hai que ter cuidado, Tamén pensaba Froilán que podía disparar e mira. El disparar pudo. Non podía disparar. O que non pudo é apuntar. Exactamente. Por eso, moito ollo tamén cando me nacedes. Sí, sempre hacia adelante, por favor. Nunca hacia los pies. Sí. Si por non cuidarse hai que arponear unha persona, eu tiña que parecer Moby Dick. Cheo de arpóns, por toda a espalda, parecer un puerco espino, toda a espalda chea de arpóns. Mira, esta noticia ven desde Estados Unidos porque está de moda que a chavalada en Estados Unidos organice festas de PowerPoint. Oh, que divertidísimo. Unha diversión absoluta. Gustaríame que dáramos máis ideas de fiestas de mierda. Esta xente que di, vamos a quedar para xogar a Uno. Vamos a quedar para facer todos a declaración da renta. Vamos a quedar para xogar ao ajedrez. Eu que entendo mal. Coño, chama, podes quedar, pero non chamas festa. Efectivamente. O problema sempre é a nomenclatura. Claro, é outra movida. Claro. Tipo que sea unha festa que ten que haber. Mínimos, imos a mínimos.
A mínimos. Para que algo se considere festa, ten que haber unha persona bebendo cerveza. Eso mínimo. No, cerveza. eso para que sea día laboral. Se non vai xente, para mí non é ni un día laboral. Bueno, Para que pero unha sea persona festa, necesitas... Unha persona bebendo cerveza, sí. Ten que sonar polo menos unha canción de perreo. Porque estas festas que se fan de todo música de Duncan Du. esa vez que se fai na casa de Duncan Du é pouco máis. Una mierda. E vai Duncan e Du queda na casa por día, Ten que haber unha persona berrando moitísimo. Ten que haber unha Falando persona, moi alto, ten que moi haber alto. unha persona bebendo cerveza, ten que haber unha persona berrando e ten que haber reggaetón. Sí. Es a miña casa. Vivimos nunha fiesta continua. Para que sea festa, ten que haber espaldas en posición oblicua. Perdón. Xente apoyada así. Si non é festa. Pensei que me dicías hacia outro xeito, que tamén este de ir doblado cara Eu adiante pouco dá moi comito. de... Eu xa hai ten que haber unha barra. Non ten por qué, porque, por exemplo, un botellón considéralo festa. Non, é un botellón. No botellón faise para despois ir á festa. Todo de acordo. Festa ten que haber unha barra. Unha barra. Que pode ser unha mesa con bebida. Dá para apoiar codo? Sí. Entonces é barra. Entonces vale. Como se a far nun piso e no alféizar da ventana dá para apoiar codo. Barra. Vale. É festa. Ti si dá para apoiar codo? Ten que dar para apoiar codo. Ten que haber unha persona así para dicirlle a outro. Hostia, que buena está esa, meu cago en Dios. Que tonto é Javier, la virgen. Ten que haber eso. Ten que ver chismorreo tamén. Claro. Chismorreo. Chismorreo, pero eso é inherente ao ser humano. Pois eso, que hai uns mínimos. Eu, para min, os mínimos, como dixen antes, ten que cheirar a erva seca e ten que haber algo de música que tuvo que vir unha persona antes a montala. O sea, ti queres unha verbena. Un palquito, xa non dixo que haxa unha orquesta, pero un dúo con palco. Pa mí... Non me vale radio. Ten que haber xente ali que eu poida mirar para os que están cantando. Ai, pois eu hai veces que prefiero radio que música en directo. Estamos en época de Mercurio retrógrado. Estaremos, ó. Ti sabíalo? Que é iso? Non sei que é. Eu tampouco. Pero de que vai? Pois non sei, de algo de las constelaciones e de la O sea, astrología. É a astrología, é horóscopo. Pero está moi de é moda. evidencia. De que a xente lle bota a culpa a Mercurio de que pasan cousas. Bueno, pois entonces, como é unha cosa de astrología, en vez de que fales ti, que non tens puta idea, Non, desti moito. que veña Flor Amparo, Que estás inventando tamén. que veña Flor Amparo, e Veña. falamos con ela. A Flor Amparo pode salir cunha camiseta colorida con flores, hawaiana. Non, porque vai tapar co seu chal. Ven de Hawái, Flor Amparo, a mellor. Pois, como está moi de moda Mercurio retrógrado, algo que non sabemos o que é, vamos a chamar, vamos a chamar que xa está aquí. Xa está aquí. Temos aquí a maior experta en Mercurio retrógrado de esta habitación. É a nosa vidente de confianza. Bueno, conta confianza temos tipo. Porque se temos moita confianza, mellor non Experta en horóscopo. Eso sí. En tortilla francesa. Omelette. Por eso é experta. Amigo, omelette, justo me botaron unha lonche de queso, de tranchete. Tranchete, moi De ben. tranchete me gusta. Tranchete. Y se derrite y te sabe la tortilla francesa a prácticamente un bistec. Entonces, por que non como un bistec? Porque son experta en tortilla francesa, Claro, coño. se for experta en bistec. Bueno, comería bistec. Flor Amparo, Dígame, a naturaleza que opina? a naturaleza depende do tipo de naturaleza. A mí o que me gusta é, por exemplo, a naturaleza que creou a máis iglesias bien. Ah, A naturaleza que creou a Bertín Osborne mal. Depende, é todo Pero moi eso- relativo que diría Einstein. eso non é naturaleza, eso son as persoas humanas que crean unhas a outras. É que é iso máis que naturaleza. Eso é sexo. Me gusta tamén. Como estamos na época de Mercurio retrógrado e non sabemos moi ben o que é, temos aquí a Flor Amparo para que nos explique que é iso de Mercurio retrógrado. Pois Mercurio retrógrado é unha cosa de toda a vida. Disculpe, pode repetir. De que se está riendo usted? Non, de nada, só que non hai ben. Mercurio retrógrado é de toda a vida. Non é ningunha modernez. Pasa que ora dase aos intelectuales, como a ti, como a Ana Rosa, por falar diso. Pero Mercurio foi retrógrado sempre. Eso que significa? Pois significa, coño, que vai significar? La propia palabra lo dice. Mercurio
retrógrado. Por exemplo, non lle gustan os gays a Mercurio. Homosexual. O gay. Non le gusta. Conoces? Algún, sí. Bueno, pues non le gusta. Porque Mercurio é retrógrado. Mercurio é dos que di ni machismo ni feminismo. Mercurio ainda hoxe vota a Ciudadanos. Mira o que Eu creo que non é eso, Flor Amparo. Corrígeme que te perdone. Mercurio retrógrado significa de toda a vida que che contesta mal, que é un chulito, que se cree superior. Mercurio retrógrado é como Cristiano Ronaldo. Eso é arrogante. Oi, que carallo, pois explica o ti para que me chamas. Tanto lo sabes, todo lo entiendes. Creo que Mercurio retrógrado é que se move para atrás. Hostia, non me jodas. Aí que voy a correa. Si se está moviendo, a ver si se va a estrellar contra la luna. Y quedamos sin luna. Y si quedamos sin luna, quedamos sin eclipse. Y si quedamos sin eclipse, quedamos sin que todos os tontos se fagan fotos. Ostras. E quedamos... Bueno, pues que se estrellen. Que se estrelle. E quedamos sin a canción de Ráfaga. Luna, luna, luna. É verdad. Vamos a ver, non se move para atrás realmente. É unha ilusión óptica. Mercurio retrógrado é unha ilusión óptica. Ai, que susto. E penso tanto follón, entonces. Se é unha ilusión óptica, non existe. Son ilusiones, que dice la canción. Ilusiones, como o ave en Galicia. Parece que o hai, pero non o hai. É unha ilusión óptica o ave tamén. Pois supuestamente Mercurio retrógrado influe no carácter da xente. Correctamente, sí. É verdad, influe moi fuerte, Que non- Influe fuerte. Pasas de ser tonto a tonto perdido. Que nos recomenda para evitar enfrontamentos? Enfrentamentos, pois non facer cousas das que te vayas a arrepentir. Parece unha tontería. Parece unha tontería. Pero é que cando hai Mercurio retrógrado, por exemplo, non podes comprar un pantalón de leopardo, porque te podes arrepentir. Date quieta, pensa as cousiñas. Sin embargo, mira o que che digo, é moi boa época para deixar a un mozo. Será o contrario, porque te podes arrepentir tamén. Por eso é bo, ti se estás de mala hostia, nas pensas. Déixalo e non lle das para atrás, non volves con el. É que é moi, tío. Espectacular. Mercurio retrógrado, mira o que che dixo, é como esa amiga que che di, deixa ese su normal, 24/7, sabes, que está así, deixa ese su normal, esa amiga que che incita a deixar ao tonto. Pois ese é Mercurio retrógrado, por eso hai que deixalos aos mozos. E Mercurio retrógrado, ese é mi consejito del día, gracias. Din os expertos tamén que... Ai, non acabo de entender. No, que Mercurio... Cando imos falar do melés? Ao final falamos do Melés, vale. ainda pode facer unha se quere. Din os expertos que é unha boa época para introspección. Introspección. La propia palabra lo dice. La introspección. Quen son os expertos eses que din esa sonar malada? Os da ciencia do hormiguero. Os expertos en astroloxía, que din que che pode afectar ao carácter estar de máis mala hostia. Canto duraría este o efecto de Mercurio retrógrado? A xente normal, 3 semanas. A mí, toda a vida. Ahora mesmo fala Flor Amparo, Carla Núñez. As dúas. E a quen lle afecta máis esta época de Mercurio retrógrado? Afectalle, mira, afectalle aos Aries, aos Escorpio e aos policías locales de Padrón. Moi fuerte lle afecta. Voulle ler algún consello que dan os expertos. Que expertos? Os expertos en astroloxía. Ahora mi fuster é moi Sabes experta, cando por din, exemplo. vamos a quedar todos os da escuela de astroloxía que non levamos ben? Sí. E ti non vas? Pois os outros. Un dos consellos que dan os expertos é que te conozcas a ti mesmo. É moi importante conocerse a un mesmo, porque hai que saber a quen queres dar de hostias para non confundirte. E non acabar dando de hostias a ti mesmo. Importante tamén, Claro. para non confundirte. Outro dos consellos dos expertos é que hai que fazer limpeza enerxética. Sí, a queima na horta, pero hai que pedir permiso Bien. á Xunta de Galicia. E outra cousa que xa que non me quero meter, pero a parte de pedir permiso, hai que ter cuidado. Por qué? Porque prender lume con un vento que ni Dios. E por moito que teñas permiso, o permiso é en papel e tamén arde. Bueno, eu aí discrepo. A mí non gustame moito arder plástico. Porque non sei como son. Eu non sei en que contenedor hai que botalo. Entón, prendo o lume na horta e xa está, limpieza energética. E Porque eu aforro a energía de leválo ao contenedor. Oh, pareceme perfecto. E limpio. E esa é limpieza energética.
Moi ben. Tamén din os expertos que hai que relacionarse ca natureza. Chocolate con churros. Máis natural que eso, nada. Tamén aconsellan os expertos que en Mercurio retrógrado Non é fácil, Tamén aconsellan os expertos que en Mercurio retrógrado hai que facer cousas que te levanten. Por ejemplo, un cubate de Puerto de Indias. Eso levanta a un muerto. Moi ben. Ou un amante cubano. Ah, Levántate no aire. Ahora que se levante el. Primeiro. Bueno, quedamos falando un pouco de omelettes e Como quieres. despedimos a nosos compañeiros, amigos e chicoritas. Ou queres... Pero falamos de omelette fuera de cámaras. Sí, Prefieres, ao mellor. sí, Porque igual che mato os ovos. Claro. Hai que gracioso eso, cara. Usted Non te poñas nerviosa. No, nervioso non me poño cando está usted. Soy moi tranquilo. Bueno, pois eso, algo máis. Eu si marcha, quedo Eu moi... se lle der saludos á chica que está sempre contigo, que me parece moi guapa da miña parte, sí. Vale, da túa parte vou dicir que eres moi guapa. Venga, que... Pues nada, Pois gracias. penso, tens que marchar, senón non lle podo dicir. Porque ela é tímida, se estás tímida ela. Non podo despedir eu, ao mellor. Como queiras. Veña, despido eu xa. Despides ti? Despido Bueno, eu. pues nada. Bueno, mis queridos followers del Instagram, del TikTok, de YouTube, del Libus y de la Spotify, esto ha sido todo por hoy. Un bico y hasta semana que viene. Chao, sí.